vai falar Miguel Losada sobre o entroido en terras de Ourense. Miguel licenciado en Dereito, aparte de cursou estudios de antropoloxía tamén, é técnico en gestión medioambiental de enerxías renovables solares, tamén é secretario da Sociedade Antropolóxica. Dou-lle xa a palabra para non adiar máis o tema. Bueno, eu vou comenzar poñéndovos un vídeo. Toda esta cantidade de imaxes, de persoaxes desta guisa son prácticamente nas montañas, prácticamente todas nas montañas do leste da provincia de Ourense. O sea, xeográficamente é un sitio relativamente reducido, donde hai toda esta diversidade e máis. Como é posible? Que son? Entonces, pareceme moi conveniente, foi unha casualidade que eu interveña a continuación do que dixeron eles. Porque eu penso que esa é unha pregunta perfectamente lexítima. Que son? Que é o que acabamos de ver? Quen son esa xente? Unha das cousas máis interesantes e cas que concordo plenamente é que realmente aparentan ter pouco que ver co antroido. De alguna maneira parece que quedan relegadas a ese, máis que a ese espazo, a ese momento, a ese tempo, non? Do ano, pero realmente non é un antroido. Esa xente non vai disfrazada, esa xente vai vestida. Esos non son disfraces, son traxes, e todos cho dirán. Levan un ritmo diferente do antroido. En algúns sitios empezan a vestirse antes do antroido, día, por exemplo, como un 26 de decembro, en outros poden sair un día de San Antón, como o primeiro día, en outros é o martes de Carnaval, o día que primeiro se visten. Que son? A que ideoloxía, desde o punto de vista da antropoloxía e da cultura, obedece semellante despliegue de contidos e de ideoloxía e de trascendencia no mundo que vivimos nós? Pois probablemente porque non pertencen a este mundo dunha maneira literal e sobre todo dunha maneira cultural. Non son deste mundo, non son do noso eido e do noso ámbito cultural. Somos nós, pero de outra maneira, porque somos nós inevitablemente, xa que esa xente
son os mesmos que aquí estamos, os nosos parentes, os veciños, son simplemente dun currunchiño do noroeste de Galicia. Que é o que teñen tamén de asombroso, aparte da exuberante diversidade? Pois outra cosa que saía aí. Como é posible que determinados elementos característicos destas máscaras e destes traxes sexan os mesmos aquí ou no Tirol? Como é posible? Como é posible? Hai fotos das que non tiña os dereitos, tampouco me atreven a poñelas aí, donde, hai puchos destes da cabeza e señores vestidos idénticos aos de Vilariño de Consourense. A que pode obedecer semejante cousa? O Tirol. A referencia máis antigua que atopei eu do Antroido é do ano 1091, nos Alpes, na zona italiana. Un crego que vai o día da madrugada de Ano Novo, vai a unha misa e sale ao encontro o que el describe como unha varaúnda de xente encabezados por un xigante enmascarado que vai batendo neles e outros van padecendo todas as calamidades do inferno, unha cousa así describe, non? Eso sucede no ano 1091 e recolle outro crego no 1141, me parece que é, no Tirol. E describe unhas máscaras, e describe unhos traxes, e describe unhas actitudes que son o que nos entendemos por estes antroidos, digamos, da montaña de Ourense e este tipo de sitios. Son idénticos, non hai prácticamente ninguna discrepancia, porque esas mismas discrepancias pódelas atopar dunha vila a outra, a uns poucos kilómetros dentro das montañas de Ourense. Insisto no tema das montañas porque é unha cousa curiosa que se dá nesto, é que, de alguna maneira, todas as zonas montañosas de Europa, e iso podese comprobar hoxe en día facilmente, non? De feito, insisto en que o que teña interés que o faga por si mesmo, comprobe como en Cerdeña, ou en Córcega, ou nos Alpes, ou no Tirol, ou en casi calquera zona en Austria, en calquera zona, vas a topar este tipo de cousas. Vas a topar individuos que levan chocas ou chocallos, que corren, que baten na xente cunha zamarra ou cun pau, que saltan, que fan un despliegue tremendo de enerxía e de vitalidade e tal, e que viven nun mundo aparte. Quero dicir, a eles non lles afecta, digamos, como vimos do que contaban eles, non lles afectan, digamos, as represións moitas veces do Antroido. Teñen patente de corso para entrar nos bares e beber gratis, ou entrar nunha casa e coller a comida e marchar. Que son? Eu penso que esa é a pregunta que nos temos que facer. Porque como non se pode, digamos, averiguar, ou non nos podemos aproximar a elo dunha maneira normal, nunha maneira consultando as fontes históricas e tal, porque prácticamente non se conserva nada deso, e se están espallados por un ámbito tan grande como é prácticamente toda Europa, a única explicación razoable e a falta de outra mellor é que todo eso ten que ter ou ben unha orixe común, un centro, se fose así, ou que en algún momento eso estuvo espallado por toda Europa e forma parte dunha cultura paneuropea que tampouco é asombroso. O gótico, o románico, son fenómenos paneuropeos. Por que non este tipo de figuras e de persoaxes, e sobre todo o que está detrás delas? Porque o interesante de todas estas figuras, aparte de ser figuras hiperreais, porque calquera que as vexa nun antroido ve que están noutro plano da realidade. Se os outros van grises e mal vestidos e non sei que, eles van impecables, e son intocables, e son inviolables, e non se lles pode. Están actuando de outra maneira. A que pode obedecer eso? Bueno, pois esa é unha maneira que nos podemos empezar pola que podemos empezar a facernos preguntas, porque é a única maneira de chegar a eso, e entón eu o que fixen é ver a que se parecen e intentar ler os traxes como se fosen historias, porque están falando probablemente dun tempo e dunhas sociedades que eran ágrafas, non escribían, como hasta aí relativamente moi pouco tempo na historia do ser humano. O sea que probablemente eses traxes xa están contando a historia. É verdade que nós probablemente xa non dispoñemos das claves exactas para podelas interpretar, polo menos directamente. Non as sabemos ler nós, pero non é que as claves non estén aí. Cuando se empezan a poñer en relación unhas con outras, entonces sí que é posible que cheguemos a algunhas claves, ou sí que é posible que atopemos algunhas vías de interpretación. Primeiro, que clase de seres son polo que vemos?
pois son unhos seres que, buscando un paralelismo no que son as ciencias biolóxicas, o que os caracteriza é o fanérico. Levan todos os sinais de identidade moi marcados e por fora. Moi marcados e por fora. As cores son moi intensas, as actitudes, os acenos son tamén ou desmesurados ou casi titánicos, fan un desplegue de ruído, de son, de todas as potencias da naturaleza e da cultura humana levadas prácticamente ao extremo. Hai figuras destas, por exemplo, nas que antiguamente, non falo antiquísimamente, solo antiguamente, pois os mozos, porque sí é verdad, normalmente era unha cousa de mozos, de determinado tipo de mozos, os mozos, pois nese estado de obnubilación, en ese estado de prácticamente trance, outro elemento interesante no que entran simplemente co feito de vestirse ou simplemente co feito de que se van a vestir, xa se transmutan a personalidade das persoas que están dentro dos traxes, as persoas actuais, que están dentro dos traxes, xa directamente van a parar a outro estado mental e de conciencia durante un período de tempo. Bueno, pois facían cousas como chegar a poñerse, ir correndo por un prado, hai fotografías, ir correndo por un prado e poñerse cos pés para arriba agarrados nunha desas varas que vistes aí. E iso todo día, un día, outro día ou tal. Ou un peliqueiro, ou un cigarrón da zona do Val do Támega, correr todo o día con eses kilos de peso, non sei se pasastes abaixo pola exposición, sin parar, sin pararse a nada, sin motivo, tampouco, porque tampouco qual é o motivo. Non van a ningures, simplemente evolucionan por aí libres. Que ten que ver iso co antroide? Pois probablemente pouco. Por que están no antroido, entonces? Ou por que as relacionamos nos co antroido? Bueno, probablemente porque en varios momentos da historia interesou relacionalas con eso, xa que non se podía, de alguna maneira, acabar con eso. Como exemplo de que non se puido acabar con eso, ou por que existen, vou poñer unha pequena pincelada. Había sitios nos que, cando a Guardia Civil lles prohibía vestirse así e andar polo pobo, pois eles vestíanse así, e marchaban ao monte e corrían. Non nos vía ninguén. Non nos vía ninguén, corrían para eles. Eso que é? Eso que é? Porque esa é a pregunta que nos temos que facer, pero eso que é? Que fai esta xente? E iso é o que nos temos que preguntar todos. Hai alguén máis que faga eso? Sí. Sí, hai alguén máis que fai ese tipo de cousas e que vai vestido como eles, e que ten sentido hoxe en día. Jova, se hai alguén máis que fai esas mesmas cousas ou moi semellantes, xa vistes que a variabilidade que hai xa solo nun Corunchiño da provincia de Ourense é enorme, con moitos tipos de traxes e moitos tipos de rituais e de escenarios preparados asociados. Pois en outros sitios fan prácticamente as mesmas cousas e os mesmos elementos están dispostos sobre o terreo e sobre todo nun espacio temporal, tamén moi ben apuntado aí, ese espacio temporal no que todo se trastoca, pois entonces é moi posible que teñan algo que ver. Ese é un principio básico, digamos, das ciencias sociais, que as cousas son o que semellan ser. Normalmente son o que parecen ser. Outra cousa é que cheguemos a unha fondura ou outra, pero normalmente son o que parecen ser. E esta xente, dentro do que sí se sabe desde o punto de vista da historiografía, da historia, da arqueoloxía, da antropoloxía e tal, pois o que máis se parece é a unha palabra que todos conocemos que é un demiurgo, un ser burlesco, luciferino, foi incluso calificado, ou pode ser calificado así, un ser que é totipotente, un ser que despliega unha enerxía, actúa como catalizador dentro da sociedade. Cando ele aparece suceden cousas, iso é o que fai un catalizador nunha reacción química ou que fai un catalizador nun coche. Cando, en presencia dese elemento, as cousas empezan a coller outro ritmo, outro rumbo, precipitan, suceden cousas. E iso é o que pasa xusto cando nun antroido aparece unha destas figuras, ou nun deses momentos do inverno, porque é outro dos elementos que se repite, son invernais, son das montañas, a montaña e o inverno son como dúas maneiras de decir a mesma cousa, e levan unhos elementos que sempre, ou prácticamente sempre están, que é a máscara, os elementos metálicos que fan ruido, normalmente son chocas ou chocallos, os tambores,
que no caso de Galicia moitas veces está, como na alta cociña, están deconstruídos, o sea, o tambor está aparte, xa non o leva a propia persoa, pero o tambor está aí. Por exemplo, vedes aí abaixo un vídeo moi interesante, grabado por nós en Manzaneda, o pobo, a vila de Manzaneda, na que a un ritmo absolutamente tribal, non sei xa como arcaico, non sei como definirlo, pois eses homes novos, eses homes totipotentes, non? Ou eses seres transmutados que representan ou que encarnan algunha das potencias dese pobo, van diante bailando e danzando dunha maneira tamén cíclica, porque paran e volven a arrancar, paran e volven a arrancar, mentres unha zaraúnda de bombos e de instrumentos de percusión metálicos os acompaña nunha especie de cortexo, todos moi serios, ali ninguén vai de antroido, eso que é? Por que van tan serios? Por que é un cortexo? Por que é un desfile? Que están facendo realmente? E por que van vestidos como van? Por que levan unha máscara? Que representa a máscara? Bueno, pois a máscara, normalmente, en todas as culturas conocidas, a máscara sempre ten que ver cos devanceiros. Non calquer devanceiro, por exemplo, vou poñer outro exemplo, as máscaras mortuorias nos funerais romanos, por exemplo, para a un contexto relativamente próximo, pues todos pensamos nelas. Por que se lle pon unha máscara? De alguna maneira, a máscara está representando a ese difunto. E os difuntos normalmente logran alcanzar un estatus sobreelevado, non? Con respecto aos vivos. Pois estes seres, de alguna maneira, están indicando nesa dirección. Non é que sexan difuntos que se presentan de novo, pode que sí, pode que non. Tampouco estou falando escátedra e tajantemente, non? Pero algo teñen que ver por aí. Por que corren? O correr é un acto animalesco, no sentido millor da palabra animalesco, no sentido de que os animais, en moitas tradicións, son a veces hasta os precursores da cultura, non? Moitas tradicións europeas e paneuropeas, o oso, por exemplo, pois é un precursor da cultura. Hai povos, non, en Europa que explican que eles aprenderon pois a pescar ou a cazar ou a sobrevivir porque aprenderon os osos. Pois é unha explicación como outra calquera, están dentro da súa cultura. Entonces, cada vez máis ímonos retrasando no tempo, desde o meu punto de vista, porque todo este contexto non ten pinta de ser nin medieval, nin romano, nin clásico, nin nada. Entonces, xa a donde imos, non? Que clase de sociedade poido desenvolver isto? Tampouco parece exactamente unha sociedade agrícola, non? A que se dedica a facer este tipo de modelos de sacralidade, non entre unha función sagrada e un escenario profano. O escenario profano sería o antroido propiamente dito, o antroido feito polas persoas que se visten, pero que son persoas disfrazadas. Mentres que estes outros estarían encarnando máis ben algún tipo de religión, algunha sacralidade diferente da que practicamos, da que conocemos, da que se aproxima aos nosos referentes máis próximos, culturais, non? Latinos, ou judeocristianos, ou como queramos. Pero entonces, eso que é, non? Porque antes de eso, que había? Bueno, pois antes de eso, básicamente, para empezar, en os europeos non tiñamos casas, por lo tanto xa non tiñamos povos. As casas tal como as conocemos, aquí xente que igual me pode correxir, para poñer unha cifra redonda, podemos decir que do ano 1000 antes de Cristo contra aquí empeza a haber casas e povos, sobre todo no noso entorno. Antes a xente non vivía así, ainda que xa eran agricultores ou gandeiros e tal, pero non vivían en casas, que eso é curioso. É interesante reflexionar sobre eso. Bueno, pois esas sociedades das últimas edades dos metais, non? O alcolírio, o sea, o cobre, o bronce, o ferro, non? Pois desas últimos períodos das edades dos metais, como eran, non? Polo que se sabe polos registros arqueolóxicos, pola antropoloxía que se pode pescudar aí. Bueno, pois nese momento, curiosamente, as sociedades pasaron a ser, e tamén volvendo a un símil que me gusta a mí moito, da bioloxía, porque somos seres biolóxicos tamén, pasaron de ser conspicuos, ahora vou explicar o que é exactamente, a ser fanéricos. Pasamos de ser xente que se movía polas paisaxes a ser xente que tiña territorios, que tiña parroquias.
En ese momento, no que, claro, evidentemente non eran parroquias no noso sentido, pero sí era un territorio, hasta lá é meu, e da lá para ali é teu. Antes dese período, eso, polo que se sabe, pois debía ser ou inexistente ou moi difuso. A xente movíase polo territorio porque se relacionaban ca paisaxe dunha maneira diferente, necesitaban grandes extensións, probablemente tiñan grandes núcleos, o sea, grandes familias moi extensas espalladas por toda esta parte do Atlántico europeo, e por aí se movían pois, co seu gando, o seu modo de vida. Esa xente non necesitaba isto, probablemente. Pero, claro, cando tú xa o que tes é que asentarte sobre o teu territorio, cando xa se produce ese cambio social tan grande que foi o tránsito dese neolítico a esas sociedades dos metais, a esas espadas que aparecen metidas en moitos sitios en Galicia nas pedras, auténticos Excalibur, pero 1500 anos antes de Excalibur. Cuando eses depósitos de metais, de machados de bronce aparecen no río Ulla, cando a xente empeza a facer esas cousas que antes non as facía, antes facía túmulos, mámoas, enterrábanse todos xuntos ali e vivían de outra maneira. E esas mámoas víanse na paisaxe, pero eran elementos da paisaxe. A partir deste momento, eles empezan a controlar os pasos, teñen outro interés diferente do que houbo polos camiños, os camiños representaron outra maneira de entender o mundo, e moi probablemente estes seres, é unha hipótesis que me gusta pensar nela, pois probablemente veñen dese período, no que nos fixemos fanéricos. Nos fixemos fanéricos quere decir, por exemplo, que nas aves, as aves son seres aos que se lle suele aplicar moitas veces o tema do fanerismo. O macho pois ten unhas cores vermellas e amarelas e non sei que, porque ten que facerse ver, ten que controlar un territorio, ten que usar esas faneras para controlar os rivais, pero controlar ao mesmo tempo o nivel de intensidade da rivalidade. Non pode chegar moito máis alá, non pode chegar á sangue, porque entonces, se se matan, pues, mal negocio pos dous. É moito mellor que se amenacen, e que sexan uns fanfarrós, e que falen demais, e que se lles vaya todo pola boca, que realmente cheguen a maiores. Iso é o que fan casi todas as sociedades animais. Tratan de controlar eso, non van e se matan redondos, non? Non. E nós houve un tempo en que tampouco facíamos eso. Era moito mellor facerse ver, era moito mellor dar unhas voltas por aí facendo ver que somos moi fortes e moi botados para diante, moi arroutados, antes que realmente ter que sacar as armas. Iso é simplemente eficacia, é economía, iso é útil, por iso funcionou. Pois claro, que mellor maneira de facerse ver? Estos véselles, pero vamos, por que todos sempre che remiten, incluso hoxe en día che están falando de que os cigarros, os peligueiros, cuanto mozos grandes, que se lles vexa, non por outra cosa, é só para que se lles vexa, ben? Para que aparenten, para que se demostre realmente que eso que hai detrás deles, que é a comunidade, é poderosa e importante e digna. Entón, probablemente, todo eso foi a parar ao Entroido porque é o único espacio que lle deixou quen? Pois eses que os calificaron probablemente de luciferinos e burlescos e demoníacos ou o que fose, non? Que era a outra sacralidade que estuvo en pugna con eles dende a última idade dos metais, que é o cristianismo, evidentemente. De feito, creo que non é ningún segredo que o Antroido ou este tipo de manifestacións e a Iglesia pois, vive en mundos paralelos, pero non só a Iglesia aquí, a Iglesia en todas partes, moitos tipos de iglesias e moitos tipos de religións. Non? Si miramos, digamos, nuns escenarios comparados, quenes usan tambores, pelicas, e cumplen unha función social e desplegan unha enerxía que redunda en beneficio da comunidade. Solo hai un candidato para ese posto, que é o chamanismo. As religións primitivas, espalladas prácticamente por todo o mundo, e singularmente por Eurasia, porque Europa é unha pequena península que colga de Asia. Vemos o mapa dunha maneira que nos parece que Europa é unha cosa. Non, solo Rusia ten 11 usos horarios, se dá a volta así ao mundo. Nós temos un par de usos horarios en toda Europa. Europa é un territorio pequeno, non nos debemos extrañar de que os europeos teñamos basicamente a mesma cultura e as mesmas raíces, e que un señor do Tirol teña, de alguna maneira, o atavismo e teña os recursos mentais e culturais que lle fan que un día en Pontevedra alguén
saia de Urco, empece a meter medo por aí a xente e tal, eso que era? Por qué? Que tiña esa persoa na cabeza? Eso non o viu na tele, nin o leu en ninguna parte, non, eso formaba xa parte do seu bagaxe cultural. E cando ese bagaxe cultural está tan fondo que chega hasta os nosos días, cando está marcado tan ao lume xa prácticamente nos xenes, non? Ten que ser moi antigo. E cando digo moi antigo, estou falando de milenios. Estou falando de cando os europeos tiñamos moito, igual hasta máis que ver en conxunto que hoxe. Moito máis. Esa é a única explicación que se me ocurre. A falta de outra mellor. Bueno, non me vou alargar máis. É mellor igual que me preguntedes, que seguro que hai 5 ou 10 minutos máis. Bueno, pois, entonces vou meter polo tema do chamanismo, non? Porque o chamán é unha figura... O chamanismo é algo así como unha religión sin centro. Non hai un papa, non hai unha Roma, non hai... É un conxunto de ideas chamánicas. E iso acalle moi ben a este asunto. Porque en cuanto empezas a ler os traxes, en cuanto empezas a ver o uso do tambor, as danzas, o ritmo, non? A música, ese tipo de música, é moi importante. E a función social, e cando ves algúns elementos dos traxes, pois cada vez empezas a aparecer máis. Por exemplo, as chocas e os chocallos teñen voces. As chocas e os chocallos destes traxes teñen voces machos e femias, contancho en moitos sitios. Iso significa que de alguna maneira son seres tamén as chocas e os chocallos. O traxe en sí mesmo está a un chanzo por debaixo de ser en sí mesmo un ser, casi un ser vivo, porque se posúe a que no leva, se é hasta máis poderoso que o ser humano que o viste, porque de feito o ser humano que o viste debe transmutarse, enténdese que está transmutado nese momento. Xa non é monolito, nin é... Non. Nese momento é outro ser. Non fala, ou non interacciona, ou non tal, por menos neses períodos, non? Entón, iso é animismo. Creer que os obxetos poden ter algunha clase de ánima ou poden ser receptáculos do espiritual, iso non é noso. A non ser que creamos que os santos, que si creemos, verdad? Bueno, pois, ese tipo de cousas están na base da nosa cultura como europeos, non como galegos, nin como ourensán, nin como... Non. E iso é o bo, na miña opinión. O interesante é que conservamos en todos e cada un destes sitios, e dunha maneira holográfica, fractal, dunha maneira condensada, dunha maneira asombrosa, non? Conservamos unha parte insustituible e preciosa, no mellor sentido da palabra precioso, unha parte insustituible dun discurso moito maior. É como se tuvéssemos unha partitura extraordinaria de hai 150 anos, pero que estuvese repartida en follas por aí, e cada un tuvese unha parte, tuvese unhas frases musicais dunha partitura que non é patrimonio de ningún. Eso é o bo. O bo non é que son rarezas excepcionais, non, porque eso levaría a categoría de anécdota. Non, o interesante é que isto mismo non se fai só aquí, en ese pobo, naquele, ou nesa parroquia, ou aquela, non, o interesante é que unha xente do Tirol fai o mesmo que a ti. Como pode ser eso? Fai o mesmo, pero diferente. Ten os seus matices, ten a súa personalidade. E iso é moi curioso. É que formemos parte, ou que aparentemente, insisto, a falta de outra explicación mellor, formemos parte dunha especie de coiné, dunha especie de maneira de entenderse cultural común, moi antigua, porque non se pode pretender que isto sexa moi moderno, non? A ver, hai elementos que son modernos, moi modernos, de onte, deste ano, claro que sí, porque isto vai incorporando elementos e deixando elementos, incorpora elementos e deixa elementos. E curiosamente é tan poderoso que a pesar de incorporar elementos e soltar elementos, consérvase. E cando ves estas imaxes, supoño que vos parecerá, como a min, que teñen un aire de familia moi grande, moi grande. E dentro desas imaxes había gazapos, había imaxes que non eran de Guibos. Nin eu sabería xa decir cuáles son. Pois hai algunhas que nin siquiera son de Galicia. Pero non desentonábamos,
pero algunhas, non, solo moi pouco. Quero decir que é interesante pensar desa maneira, non? Que o noso non é valioso por ser excepcional e único e dunha autoctonía máis alá, non, o interesante é que somos imprescindibles. Sin isto que hai aquí non se pode entender o que hai no Tirol, o que hai en Córcega, o que hai, non se pode entender. Porque incluso, que significa cigarrón? Que significa eso? Non significa, non é, que é un adxetivo, un sinónimo, que é cigarrón? Claro, pero o malo é cando esas raíces se empezan a repetir tamén por toda Europa, porque saindo de, por exemplo, de cigarrón, pois tes tafarrón, zangarrón, zampanzarrac, e sigue por toda Europa. Parecense moito, porque esas zetas e esas erres. Que é un irrio? Que é un irrio peliqueiro do Castro Caldelas? Un tipo enmascarado que leva un pano, que solo sae dunha maneira casi fugada, unha volta por ali, e xa volven recoller esa máscara que as teñen, me parece que 2 ou 3, teñen 150 anos que se saiba ou algo así. As que hai hoxe. Iso que é? E que significa irrio? Adxetivo, sinónimo, que é eso? Verbo, que é? Por que non nos reconocemos? Porque esa é unha pregunta moi boa. Jobar, como é que sexa nos, como é que é noso e non nos reconocemos? Se é noso, deberíamos reconocer, deberíamos ser quen de interpretarlo. Donde se produce esa fenda que nos impide ler os traxes, como igual os leron os primeiros que os empezaron a poñer? Pois aí o deixo, non? Bueno, despois desta charla de Miguel, a mezcla entre hermenéutica e... Igual que era preguntar algo. Sí, claro. Ou negar. Negar, como fixo Judas. Non, isto foi Judas. San Pedro. Bueno, agora podemos abrir un turno de preguntas. Alguén quere preguntar, comentar algo. Bueno, pues hasta as 9 temos 15 minutos, se queredes. Despois, sabedes que temos a exposición mañán tamén aberta de 5 a 9, avanzo vos o de mañán para xa deixarvos o turno a vos mañán a partir das 7 tamén. Neste caso, en vez de ser aquí, será na sala de exposición para poder ter eses seres, non sabemos si de outra dimensión, mítico, religioso ou de outro mundo, con nós interactuando para poder dar unhas charlas. Vai estar Benito Salgado.